pero ti mesas cortas, non? Córtame aquí un pouco. Esta que non está dando. Por lo menos en serio, creo. Sí. Do outro lado tamén un pouco. Do outro lado. Este de aquí? Ese sabía que sabía de cine, pero sabes máis que de cine. É como se chama ese que facía efectos especiales nos anos 50. E americano. Pois eu creo que se chaman así como William Castle ou Castle. William Castle. Podemos preguntar a Luis despois tamén. Seguro que sabe, é un experto. Se viñera hoxe, xa lle podíamos preguntar hoxe. Qual son a acción nesta hora? É que non é bo almorzar zumos ou nada, o tipo ese que facían nos anos 50? Cosa rara. Pero que facían no cine innovado? Efectos raros, era unha especie de cine psicológico que facía, agora que está de moda 3D. Collían, metían nas salas, daba descargas eléctricas nas butacas, aparecía no medio da película avisando. Nos anos 50? Non sei de cando é, 50, 60, 40. Vos se aquí atrás tamén. Sí, non, aquí como ben. Agora terán que probar xa cos olores, non? Claro. Aí, teño visto, era unha cortametraxe, un traveling, se chama traveling. Isto cando vai a cámara encima do reales do tren, da habitación. Nuns baños públicos, o chulo disso era o olor. Como sabe, pois me sancha por fora, sabe que empeza a ver xente aquí, vámonos a ver. Despois temos que ir a con Luis. Bueno, mellor despois de monteado antes para